A Deputación Provincial reforza o seu apoio á creación de emprego cunha nova iniciativa que se crea o abeiro do programa Ben Empregado. Trátase dunha carta de servizos que dará asesoramento de balde ás empresas da provincia coa finalidade de fomentar o emprego. Darlles solución, información, acompañamento para todas aquelas medidas que poden xerar de emprego a través de axudas ou xerar unha optimización e un abaratamento de custos, unha optimización dos recursos que lles permitirá ter máis recursos disponibles para medidas de competitividade. Grazas a esta iniciativa, as empresas obterán información de subvencións e asesoramento gratuito en materias como protección de datos, uso de novas tecnoloxías ou medidas para aforro enerxético. Estes servizos destinanse inicialmente ás empresas e entidades beneficiarias do Plan Ben Empregado, pero máis adiante ofreceránse a todas as empresas da provincia. As dúas fases do Plan Ben Empregado tiveron repercusión en todos os concellos da provincia de Lugo. Co Ben Empregado, a Deputación axudou a atopar emprego a 523 persoas e tamén se beneficiaron del 474 empresas e entidades.